Representacións como esta adaptación de WK de Wossich, interpretada por 2 alumnos internacionais do Campus Terra, poderase ver na 24ª edición do Festival de Teatro Universitario. Sobre el maltratamiento que recibe ese hombre desde la sociedad, desde los hombres más potentes de la sociedad, y sobre las injusticias, como se puede decir, que hay en la sociedad, se puede decir, y es una obra muy particular. Es una cuestión social de la medicina, del feminicidio también, que estamos todos juntos en este espacio donde nosotros vamos nos afectando, y lo que esta afectación nos dá de acción para hacer outras cousas máis. Do 14 ao 21 de marzo, o Auditorio Gustavo Freire acollerá as representacións das compañías de teatro da Universidade de Santiago, do Campus Terra e da Universidade de Ourense. Comeza a compañía de teatro da USC en Lugo, coa obra WK, que se representará os días 14 e 19, e o día 20 vennos a nosa compañía irmá, a de Santiago, que representará Pasar por Nida. O día 21 será a quenda do grupo Ourensán coa representación As ondas das pedras no río. E o día 19, o vestíbulo do auditorio acollerá 3 microproxectos. Tamén haberá un encontro e un taller de creación coa directora teatral Carlota Ferrer. Requiren inscricións e tamén estas inscricións poderánse realizar na Oficina de Cultura do campus. Unha actividade coa que a Universidade de Santiago de Compostela, a Deputación de Lugo e o Concello queren promover actividades culturais na cidade. Dende a Diputación encantados de seguir colaborando un ano máis co proxecto, como dicía ao principio, entre as 3 institucións. Non debe de ser de outra maneira. Moitas veces o máis sinxelo é poñer os orzamentos, o máis complicado é a organización e é ter xente precisamente que den todo de sí para que isto se leve adiante. Para Lugo, por eso, é moi importante colaborar tanto coa Diputación como a Universidade en ampliar esa oferta formativa e ampliar ese atractivo que poida ter o campus para que veña aquí canta máis xente mellor, porque iso vai a ser unha movilización da cidade. Non vos teño medo! Unha actividade que xa está consolidada na axenda cultural de Lugo.